Bueno, moi boas tardes e agradecer á Academia que me invitara a participar neste simposio. Vou ler o relato, porque así temos máis tempo para despois poder falar se alguén quere ampliar algo. Marcial Valladares Núñez, da Estrada, foi considerado o primeiro galego que realizou unha compilación da música tradicional de Galicia. Tiñamos noticias de 9 melodías recollidas e armonizadas para piano por Valladares que lle entregara a Manuel Murguía para a súa publicación no apéndice musical do primeiro tomo da Historia de Galicia, do ano 1865. Xavier Groba, na súa tese de doutoramento, danos información sucinta das melodías que no seu día lle enviara Marcial Valladares a Castro San Pedro e doutras 9 máis publicadas na Historia de Galicia que se integran nesta colección de San Pedro, digo probablemente procedentes do cancioneiro de José Incenga. Intuíase a existencia dun cancioneiro de Marcial Valladares, pero foron Pico Arjais e Rei Samartín os investigadores que descobren na casa do autor o manuscrito autógrafo Alles de mi país, que publican no 2010 cun estudo historiográfico na capa do manuscrito. Consta que na descripción que é un álbum que o autor Marcial de Valladares dedica ás súas irmás. As palabras de Murguía: debemos estas composiciones, lo mismo que su música y otros aires populares de la hulla, a la fina atención de Marcial de Valladares, quien la recogió en aquel país. Hai noticias de máis manuscritos. Indicoume no seu día Antón que na casa do profesor de Medicina Carlos Ferreirosa Espinosa, casado con a sobrinha neta de Valladares, o pianista Ramón Castroemil, máis el, viron un manuscrito de partituras de Valladares. Feita a indagación no Ramón Piñeiro, non deu resultado. Manuel González di que debe ter este manuscrito a filla de Ferreirós, que mora en Vigo, pero o mellor é o mesmo que manexaron os autores da publicación. Ben, hai noticias de máis manuscritos e da colección e de coleccións como a de Santalices, que inclúe estas melodías do cancioneiro de Valladares, que despois moitas veces din é do século pasado, pero máis nada. O conxunto das melodías coletadas por Marcial Valladares, moito antes de seren publicadas, foi material para diferentes cancioneiros en que deles se citase expresamente a súa autoría. Noutros casos, mesmo parece que se escondera a súa existencia, modificando o título, a melodía, o xénero e mesmo a copla coa que fora recolleita. Os que saben algo de música poden ver a traxectoria que despois imos desmiuzar. Identificamos polo primeiro verso as 9 melodías tradicionais recollidas e armonizadas para piano por Marcial Valladares, que Murguía publica na primeira edición da Historia de Galicia. Na alma se me cravou, adeus non, ti non mo digas, veña o pandeiro a ruar, uns corren para Castela, falando cunha meniña, nena que vende las peras, a sombra do limoeiro, despedida de ano vello, non te quero por bonita. Estas son as 9 melodías. Polos traballos dos citados etnomusicólogos e do autor deste pequeno estudo, imos viaxar coa edición dos cancioneiros desde Marcial Valladares ata o ano 1984. É preciso decir que neste ano publícase o primeiro tomo do cancioneiro popular galego da autoría de Doroté Xúbar e Antón Santamarina, que realizan un amplo, ambicioso e científico traballo dunha recolleita planificada con documentos sonoros que se escribe e se estuda de forma sistemática, tendo en conta o ámbito literario e o ámbito musical. Schubert, membro do International Council for Traditional Music, que desde os anos 80 integrárase nas actividades do Grupo de Estudos sobre a Análise e a Sistematización do Corpus Musical das Nacións Europeas, que van
modifican e van dar resposta a interrogantes que aínda teñamos entre nós. No Cancioneiro Musical de Galicia, na edición que personaliza Filgueira Valverde, este autor escribe no limiar parte do decálogo do Seminario de Estudos Galegos do que era membro. A praxe científica dun estudo exixe citar a aqueles autores que se reproducen e, no caso dos cancioneiros, deben citar as fontes, a procedencia das melodías e mesmo os colaboradores. Se os cancioneiros anteriores a 1982 tiñan algunha destas eivas, os posteriores non se deron por sabedores desta reprimenda do antropólogo e escritor pontevedrés. Mais ben, foron en dirección oposta. Incorporan o material etnográfico ocultando, baixo formas variadas, a súa orixe e o seu primeiro colector. A celebración do Día das Letras Galegas deste ano, no que Adolfina, Rosa, Asunción, Prudencia, Manuela, Teresa ou Eva personalizan unha homenaxe a todas as informantes, cantareiras, cantareiros, pandereteiras, pandereteiros, que souberon guardar o legado poético musical e transmitírllelo aos colectores e colectoras. Tamén debe posibilitar un cambio na valoración e no uso do corpus do cancioneiro tradicional. Desde os primeiros colectores ata 1984, posiblemente non estaría de máis pensar nunha revisión de todos eles. A situación na que estábamos, despois duns primeiros pasos moi positivos, coa presencia de Adaliz na Coruña, de Incenga e Pedrer no Estado, volve a ser a descrita por Rogelio Groba en Galicia Cantada. E leolles porque era director dun conservatorio e non se entende esta descripción que fai el do cancioneiro tradicional. Folclore, primitivismo, anquilosamiento, rutina, son hechos que se apartan de la actitud progresista. Bien está conservar lo diferencial, pero va siendo hora de que estas señas de lejanas raíces étnicas cristalicen en obras de calidad. Non merece máis comentario. Vamos a ver. Así. Nos intentamos, ou imos intentar ver polo miúdo a historia das primeiras melodías publicadas por Manuel Murguía, recollida e armonizada por Marcial de Valladares, que nos mostra os avatares destas e doutras moitas que van copiando os colectores posteriores. Valladares clasifica esta melodía "Na alma se me cravou a raíz do teu querer" como un alalá. Un xénero musical compartido por todos os colectores, aínda que con definicións máis ben subxectivas ou filosóficas, acompañado de algunha característica musical que se vai modificar coa publicación do primeiro tomo do Cancioneiro Popular de Doroté e Antón. Este grupo de melodías define as Doroté Xubar como cantos arcaicos de ritmo libre, que teñen as seguintes características. Normalmente son melodías de 2 versos e case todas teñen un ámbito estreito. Carecen de acompañamento instrumental melódico ou rítmico e interprétanse a capela de forma pausada entre moderato e adaxio e con frecuentes melismas. O intérprete goza da liberdade na realización do modelo melódico. Empezamos xa que logo polo primeiro e así poderíamos decir de cada un deles. Na alma se me cravou a raíz do teu querere. Mentres no mundo vivire, outro amor non hei de tere. Marcial de Valladares ofrece a transcripción deste canto de ritmo libre na tonalidade de si bemol maior. Manuel Murguía, como xa o dixemos, publica no apéndice musical da Historia de Galicia. Marcial de Adaliz vai a publicar esta melodía no apartado de Cantares Viejos e Nuevos de Galicia co título de Queixas. A tonalidade empregada, sen que modifique a melodía, é de fa maior,
pero engádelle 2 versos á copla orixinal, e, polo tanto, os versos musicais, e prolonga a melodía nos versos segundo, cuarto e sexto. A execución en alegreto vivo para negra e acompañada de piano xa elimina as características que nos dicía Dorotea Schubart. Tamén a publica Canuto Berea, e sabemos por Margarita Soto Viso que unha variante rítmica deste tema tamén o utiliza o autor da súa ópera Inés e Bianca. Introduce, por tanto, os versos así: na alma se me cravou a raíz do teu querer, aunque a vida me deixou solo para padecer, mentres no mundo vivir, outro amor non hei de ter. Danos noticias Margarita Soto tamén de melodías do cancioneiro tradicional galego que utiliza Valdomir Rodríguez na zarzuela Santos e Meigas. A melodía do alalá, canto de ritmo libre, na alma se me cravou a raíz do teu querer, é unha delas, con esta outra letra. Pero ya cambió el cariño y ya nunca, nunca te querré. O sea, transforma en cantiga castelán. José Incenga, que é ese, José Incenga inclúe este canto de rime libre no seu cancioneiro Cantos e Bailes de Galicia. Transcribe a melodía armonizada para piano en la mayor. Modifica o final no segundo e cuarto verso desta melodía que lle proporciona Ramón Arana, coñecido polo Pichicato de Ferrol. Imos, por tanto, a outro que é Felipe Pedrel. Publica o seu cancioneiro musical español con índice de persoas colaboradoras como Adalid, Arana, Feijóo, Incenga, Murguía, etc. Reproduce esta melodía do canto de rime libre con armonización para piano que lle proporciona Arana. Recupera a tonalidade de Incenga e modifica a letra na transcripción de Valladares. Unha noite moi escura, morre a luz o meu amante, queira Dios que o día veña e o luceiro se levante. Con algúns erros por aquí que Antón me axudou a reconstruir un pouco máis lóxicamente. Casto San Pedro, do que xa non aportamos aquí, e Víctor Sáiz presentan este alalá na colección de cantos e bailes da provincia de Pontevedra que estamos a falar do ano 1910. Tamén se publica no Cancioneiro Musical de Galicia, edición personalizada por Filgueira Valverde, que, segundo escribe Carlos Villanueva, realiza un ordenamento post-mortem con evidentes puntos escuros por intuir que hai represaliados e claros intentos de silenciar a obra de outros autores. A inclusión desta melodía na colección San Pedro, na colección de cantos e bailes de Pontevedra e no Cancioneiro Musical Galego de Xavier Gro González, procede da colección de Incenga, dado que repite esta versión na tonalidade, no tempo, adaxio e nos finais dos versos da primeira publicación. Chegamos a Así canta Galicia, de Daniel González. En Así canta Galicia, indica na portada que é unha recopilación e estampas orixinais do folclorista e director da Coral de Ruada de Ourense. Reproduce esta melodía indicando que é o alalá de Padrenda, malio que transcribe na tesitura orixinal de Valladares, o primeiro que repite. De maneira que en varios autores de cancioneiros disimulan a apropiación indebida e boa mostra é a deste folclorista, porque das 29 melodías de Ayes de mi país de Valladares, Daniel González, o autor de Así canta Galicia, inclúe 26 no seu cancioneiro. E iso sen citar fontes, nin facer constar bibliografía ninguna. En este caso, o máis lamentable é que desorienta por ocultación a orixe das melodías, de forma que o alalá 2, Pasei pola túa porta, e en Así canta Galicia, alalá de Paradiña, con outra letra. Padrenda, sí. A cantinela de Valladares moito te precias guapiño, convértese en Así canta Galicia no alalá de Avión.
Adeus non ti non mo digas, pasa a ser o alalá de Pidre. A pandeirada veña o pandeiro a ruar, e agora tríadas de untes. E finalmente, uns corren para Castela, vai ser o alalá de Coitelo, e así sucesivamente. Baligái publica o seu cancioneiro no ano 73, moi próximo xa a nós, o Limiar é de Filgueira. O cancioneiro carece de bibliografía e indican os autores que este canto de rímel libre, Na alma se me cravou, fora publicado por Murguía na súa Historia de Galicia como alalá do País da Ulla. Compre indicar que máis dunha terceira parte deste cancioneiro recolle melodías fornecidas por diferentes asociacións corais ou folclóricas. Sin que se indique procedencia nin nome do seu colector. As agrupacións corais que participan neste cancioneiro son Cántigas da Terra, Cántigas e Aturuxos, Flores e Silveiras, Aires da Terra de Mondariz, Sociedade Artística de Tea, de Mondariz, Enxeves de Ourense, Ruadas de Ourense e Agrupación Artística de Vigo. Por vir ao conto pola publicación do cancioneiro de Luís María, diremos que estas entidades tamén proporcionan as partituras do cancioneiro de Luís María, pero sin indicar a súa autoría, nin a procedencia. Carlos Villalba é o último cancioneiro que revisamos, é do ano 76. Nel aparece tamén este canto de rímel libre transcrito por Valladares. Unha vez máis, botamos de menos a bibliografía utilizada e a procedencia das melodías. Colofón. Este sucinto percorrido permítenos apreciar unha carencia de formalidade e de rigor nas publicacións sucesivas dos cancioneiros de música tradicional. Incluímos os documentos sonoros cuxas melodías non levan referencia bibliográfica ou, caso de as levaren, mesmo poden chegar a perturbar o correcto coñecemento dos entendidos na materia. Como escribía Filgueira no Limiar do Cancioneiro Musical de Galicia, son moitos os que preferiron a honrada declaración de procedencia un deshonroso silencio sobre a fonte das súas investigacións. Vaya como exemplo ilustrativo a espadelada de penosiños que oín interpretar esta primavera en Son de Seu, en Vigo, e que retransmitiu a televisión galega, indicando que este canto procede de Así canta Galicia ou do cancioneiro galego de Baligái. Pois, señores, este canto de pandeiro ou Muñeira Bella da Carballeda de Avia recolleu na Vítor Sáiz Armesto no ano 1905. Inclúese na colección de cantos e bailes da provincia de Pontevedra no ano 2010, da autoría de Castro San Pedro e Vítor Sáiz. Tamén forma parte da colección de cantos populares que utilizou Fernández Espinosa naquela primeira conferencia concerto sobre o canto popular galego en Vigo no ano 1922, ou sexa que está ben documentada. A falsa denominación desta muñeira e o feito de ignorar o verdadeiro colector xa procede de outros grupos folk que a publicaron e interpretaron en documentos sonoros, pero a Orquesta da Escola Municipal de Vigo, a ETRAD, e a Televisión Galega tamén, deberíamos exixirlle máis rigor documental do que adoita neste caso. Manifestaba Dorotea Xúbar nunha entrevista do ano 88 que os colectores predecesores do cancioneiro popular galego realizaron un traballo loable, pero que precisaba ser revisado. Esta revisión, deixando aparte outras cuestións técnicas, debería ofrecer un único cancioneiro de música tradicional de Galicia que fose predecesor do cancioneiro popular galego e que, a súa vez, debería recoller as melodías do primeiro colector e desbotar todas as reiteracións.
Outro tanto cumpriría facer co corpo literario do cancioneiro popular. Pola mañá algo saiu deste tema. Porque, de non ser así, seguiránse publicando cancioneiros de maneira reiterada, unha e 100 veces, e, polo tanto, cada unha das cantigas publicadas xa nos anteriores. Desto podenos falar ben o señor Blanco, que está aí. Esta revisión metodolóxica levaría aparellada unha corrección idiomática. Habería que analizar as causas de todas esas incorreccións. Os centros de formación, os conservatorios que teñen a responsabilidade de formar os novos músicos de Galicia e as escolas de formación do profesorado tamén, percíbense como afastados, en certo modo, dunha pedagogía musical europea, non digamos xa galega. Mago a ter que recoñecer que, en xeral, hai un incumprimento dos obxectivos mínimos sobre o coñecemento e fomento da música tradicional que está depositada en máis de asociacións culturais e folclóricas, salvando a Etral de Vigo. É ben significativo que a meirande parte das programacións anuais do profesorado dos conservatorios non inclúe a porcentaxe de obras de autores de Galicia nas ensinanzas de cada instrumento. Haberá moito que esperar aínda para que desperten do seu sono as institucións educativas, os conservatorios e as escolas de música para que asuman a súa responsabilidade de integrar nos programas tanto os cancioneiros como a aprendizaxe das obras que están publicadas. A etnógrafa Dorotea Xúbar auguraba mellores tempos para a reincorporación da música tradicional na nosa sociedade e expresaba tamén a esperanza de que se modificara a visión e o concepto que merece a música popular, de que se incorporara o ensino de instrumentos tradicionais nos conservatorios e de que se formara ou fomentara a utilización do patrimonio musical de Galicia para enriquecer os valores da persoa e da súa formación musical. Esperemos xa que logo que este ano no que tanto falamos e festexamos o legado poético musical transmitido de xeración en xeración, ata a actualidade sexa o punto de partida para o decoro de institucións e centros educativos que deben velar por este tesouro signo da nosa identidade cultural. E para rematar, aínda que debía ser esta cantiga que me fixa a suxestión Antón, temos que rematar coa Lalá de Muxía. Do que hai moitas letras, eu escollín esta. Vedela colá, benvindo, Nosa Señora da Barca, Nosa Señora da Barca, Nosa Señora da Barca, vedela cola benvindo, na súa lanchiña nova, parece que vai dormindo. E nada máis. Moitas gracias, señores, por escoitar.